un plato de fava de Lourenzá fusionado con sabor do mar. Hoy fixemos unha proposta algo diferente, unha fava de Lourenzá con peixe espada e unha clorofila de codi, unha alga moi conocida como o ramallo de mar ou alga de percebe, fixemos un plato potente de sabor marino. Con esta exquisita proposta culinaria gañouse este chef mariñán os padares os pés do mosteiro de San Salvador. Esta da mezcla do peixe coa fava está moi ben invitada. Fava como a daqui, tierniña, coci e mantecosa, aínda en moi poucos sitios. Non me quedaba outra, teño que comer as favas, sí ou sí. O cociñeiro meteuse este sábado no autobús cociña do Saboreato a provincia para deleitar nesta localidade de Mariñá co seu produto estrela. É unha xornada gastronómica, pois eso, que nos dá a posibilidad de poñer máis en valor ese produto, de que a xente se acerque aquí e o prove, non? E ademais, pois non só ese produto, senón outros produtos, como dixen antes, pois da provincia de Lugo e da comarca da Mariña. E tamén, pois é un día no que a xente pois pode gozar tamén do noso patrimonio, que a verdade, pois é moi, moi fermoso, non? A xornada foi a terceira das citas gastronómicas que este verán está a levar a cabo a Deputación por varios concellos da provincia, para promover os produtos locais e impulsar a través deles o turismo. É unha maneira de atraer xente, que proben un pouco algo distinto. Os tempos que corren super ben, porque non é fácil leválo a cabo, pero desde logo aplaudimos todas estas cousas, porque para a nosa Mariña, para a nosa comarca, son espectaculares. Ata a localidade achegouse a deputada de Turismo que desfrutou cos asistentes da calidade desta legume con indicación xeográfica protexida. É un programa con vocación de quedarse, co que cumplimos con todas as normas e medidas de prevención fronte a COVID. Este ano toca priorizar saúde e hixiene, pero para o ano que ven agardamos poder facelo un pouco máis amplio. Paralelamente, os mini-chef preparaban as súas propias receitas neste obradoiro para nenos, do que saíron manxares como estas lambetadas de queixo de San Simón da Costa. Buenísima. Sorteos de produtos da zona, charlas e animacións de maxia e música completan ao longo do día as numerosas actividades do Saborea.